Dende logo, o que hai que mirar e aínda enriba ter que calar. O que faltaba, ai, a que se vai armar. Non miraste por aquí a miña muller? Pois no, e levo aquí unha chea de tempo. Estou preocupado. Onde la vai que dixo que viña buscar un pouco de pendón pa vaca e aínda non viu de volta. Pois non me extraña que esteas preocupado. Anduvo to jabalí na leira. Anduvo, anduvo, anduvo o jabalí e a jabalina tamén. Pero isto que é? Non será o que eu estou pensando, non? Eu creo que sí. Perdón, home, foi sin querer. Non, sí, xa mirei eu como foi sin querer. E ti que tes que andar a cheirar? Pois sí, home, eu preocupado por se te pasara algo e ti a plantarma ben plantada, non? Bueno, home, non fajas un drama que tampouco é pa tanto. Que non é pa tanto? Tú que dices? Bueno, home, non te poñas así con ela. No, con ela solo no, cos dous. A min o que me tiñas que estar era agradecido, porque te estou botando unha man. Ti solo non podes con tanta muller. Oíste? O que non teñen é vergonza. Puxéronte os cornos e aínda te queren botar a culpa a ti. Mira, non lle fajas caso. Os cornos póñense cuando non se entera o home. Pero nós estamos aquí pa discutir o asunto. Choucho, estante a convencer de que non pasou nada. Non lle faias caso a esa miticona, que o que quere é que esteis a discutir vós os dous. Ademais, isto non se desgasta. Bótaselle unha man de xabón e podes usar outra vez. Bueno, niso podes ter razón. Anda, anda, vamos pa casa. A ver, Chouchiño, quen te quere máis que a min, eh? Quen te fai os caldiños ricos, eh? E quen te cuida cuando estás maliño, eh? Eu? Anda, vamos, meu amor, vamos. Mira, lianta que armaste por andar de cheirona. Non, sí, manda truco agora a culpable son eu. Si é parvo, naide le ten a culpa.